As nosas demandas son varias que se resumen nunha, que é máis profesorado. Ensino público é de calidade. Nos o que pedimos é recuperar o horario lectivo que nos recortaron ca excusa da crise que non recuperamos. Pedimos reducción de ratios, pedimos eliminar a burocracia absurda e precisamos que a atención á diversidade pois se atenda con calidade. Estas medidas todas para leválas a cabo o que precisamos é máis profesorado. E aquí o que ocorreu foi que onte se aprobaron uns orzamentos que orzamenta o mesmo número de profesorado que nos últimos 5 anos. E iso non pode ser. Os centros educativos mudaron moito, con moitas máis programas, máis coordinacións, máis diversidade, e precisamos máis profesorado. Xa estivemos onte nas máis de 20 marchas que realizamos por todo o país, onde a xente participou en toda a escenificación que fixemos, e hoxe aquí de novo todo o mundo veu de loito, todo o mundo veu vestido de negro, viñeron miles de persoas. Isto que nos demostra que temos que seguir na loita porque o profesorado reclama seguir para recuperar esos dereitos que lle foron roubados e avanzar noutros. Cando estamos falando de dereitos laborais, ao final o que estamos falando é de melloras no ensino público. Cando estamos pedindo reducións a ratios, non só se ve beneficiado o profesorado, tamén se ve beneficiado o alumnado. Cando estamos pedindo reducción horaria, non estamos pedindo traballar menos, porque a nosa xornada é a de todos os empregados públicos, e cando pedimos, obviamente, máis profesorado para atender a diversidade, os primeiros beneficiados, lóxicamente, son eses nenos e esas nenas que precisan de profesorado ou de mestres e especialistas. A Xunta non nos escoitou, é que levamos dende 1 de setembro con movilizacións e non se dignou a recibirnos. Anunciaron que probablemente houvese algún cambio agora en xaneiro, temos que ver a ver que cambio nos ofertan e, por suposto, se non nos convence, seguiremos con máis movilizacións. Seguiremos facendo, sobre todo, máis visible o conflito nos centros, que se vexa que isto non é cousa da CIGA, isto é cousa do profesorado, das familias e do alumnado. ¡Ensino público!